Moitas gracias, presidenta. Sí, era verano, señor Fajardo, pero era o verano do ano 2012 cando o Goberno Central toma as medidas que hoxe na nosa comunidade estamos a aplicar por posto que foi o decreto aprobado en decembro do ano 2013. Falaba usted do verano e efectivamente o Goberno Central toma unhas medidas en Consello Territorial con acordo das comunidades autónomas. En canto á tramitación da Lei de Dependencia, o que sí que lle podo garantir é que o esforzo para a aplicación da Lei de Dependencia recae prácticamente na súa totalidade, e digo prácticamente na súa totalidade, nas comunidades autónomas, é dicir, nos recursos propios da Xunta de Galicia, é dicir, nos recursos propios dos galegos. Tal é así que dos 345 millóns de euros que están destinados á dependencia, o 75%, é fondo propio da Administración Autonómica. E isto, estos 345 millóns de euros, representan, señor Fajardo, o 60% do presuposto total que ten esta Consellería na área social. Decía vostede que si vou ás guarderías a sacarme fotos, o mesmo tamén que temos que darle cobertura á renta de integración social. Pois sí, señor Fajardo, precisamente o que pretendemos é garantir ese equilibrio en todas as políticas sociais que abranguen o cumplimiento desta Lei de Dependencia para poder ir e non só ir, sino crear máis novas plazas de escolas infantiles, atender e proteger aos menores e mesmo tamén a atender a discapacidade. Estas medidas que levamos adiante, que por suposto implican crecemento do noso presuposto, posto que multiplicamos por 2,5 o presuposto que había na Lei de Presupostos do ano 2009 feita polo Goberno Bipartito, hoxe hai un 2,5 máis de presuposto para a dependencia, foi o que fixo posible que multiplicáramos por 4 casi o número de atendidos e que agora, efectivamente, estean atendidos preto do 69% das persoas que teñen dereito. Hai unha atención, recoñezo da mesma lectura que fixo vostede na súa pregunta, da súa exposición, do 69% dos dependentes. O esforzo que está facendo o Goberno da Xunta de Galicia no seu conxunto é seguir avanzando en poñer máis e mellores servicios á disposición dos dependentes. E tal é así que dende o ano 2009 pusemos en marcha 3.000 novas plazas de residencias de centros de día e de Alzheimer. Pero agora, señor Fajardo, dándole resposta ao que vostede pregunta, imos poñer en marcha, que se está aprobado no Consello da Xunta de Galicia, por certo, parte dela, por tanto, non é un anuncio, 310 novas plazas para persoas con dependencia e discapacidade. É dicir, 4,6 millóns de euros que temos que poñer no presuposto do ano 2015 para poder manter esas plazas as que vostedes apelaban e que está a demandar e que, por suposto, serán unha realidade. E falamos de plazas e falamos de servicios, como vostede tamén moi ben decía na súa exposición, porque os servicios crean emprego, porque por 4 motivos, basicamente, por convicción, moitas gracias.